Maybe I might get a little reckless, but you gotta expect it. What else can a boy do? Whoa, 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 yeah. Whoa, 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 yeah. Xulia Franco Braga expón por primeira vez na Europa con un traballo que aborda unha temática que para nós é bastante descoñecida ou bastante distante, que é pois, a cultura afroamericana, neste caso concretamente a cultura afro-brasileira, nunha cultura concreta que chamamos Yorubá, e concretamente nos rituais religiosos chamados no Brasil candomblé. É unha abordaxe deste tema completamente diferente ao que se ten feito no mundo hasta agora. A abordaxe fotográfica que se fixo tanto desde a fotografía como profesión como desde o plano das artes sempre foi moi documental e por primeira vez coincidindo co despertar que está habendo en toda Sudamérica, mas nomeadamente no Brasil, que tamén dá para valorar a cultura propia, pois están achegándose todos os artistas a certas temáticas da cultura propia, como pode ser os rituais religiosos do candomblé. Xulia trata este tema non desde unha perspectiva documental, senón desde unha perspectiva de documental ficcionado, donde antes de facer este traballo pasa moitos anos de pesquisa, e para acadar o que está aquí exposto, que está producido exprofeso para esta sala, pois fai, a parte de fotografar, ela tamén fai a apropiación de fotografías que non son da súa autoría para criar un discurso, unha gramática onde se expón pois desde toda a simboloxía que se utiliza neses rituais do candomblé até os propios rituais, que algunhas fotografías son escenificadas, outras non. Miña terra mai tan fértil, todo podes ofrecer, flores e frutos que nacen. É toda unha mestura de fotografías dela, de apropiacións e de fotografía escenificada que trata de trasladarnos a Europa tan distante dese mundo, pois todos os rituais desa religión, por certo, tan arraigada no Brasil e que entrou no Brasil cando entrou a escravitude africana.